a Santiago si. Sí. nos meter nun xardín. Eu son moito de meterme en xardíns ás veces, pero no de hoxe ou no que nos hemos, no que nos imos sumerxir hoxe vai ser un xardín ben apetecible, un xardín no que a banda sonora é fantástica. Os responsables deste xardín son dous irmáns, Javier e Andrés Miranda. Benvidos. Que tal? Como é? Bien. Eh, porque se eu, se eu leo é eh, Adelines Garden. <laughs> sí. Como é? Adelain, Adelín... Bueno, creemos que Adelines. Adelines, ¿no? Adelines sí. Garde. Pero comeis a xusta teoría. Sí, sí comeis a xusta teoría, exacto. Comezamos con... Bueno, isto terá moito que ver. Eh, claro, ahora a, a que estou a dar conta que todo empeza como a cadrar. Como ti estudas filoloxía inglesa, sí. ti serás o responsable do nome. Bueno, creo que foi cousa dos dous, máis ben, sí. non? Si, sí, ademais, creo que escollemos antes de, de eu empezar o Fear Ademais, eu fixen hispánicas antes, o sea que... Mi madriña! Es, a... es, es, se, estaba no o contrario. Elevas ¿no? dous pendentes. Elevo dous pendentes, e des unha carreira e vas pola segunda. Elevo pola segunda, si. Sí. Mi madriña, está rompendo estereotipos, oxe. <laughs> Sodes sí. os sí, dous sí. únicos irmáns da, da casa? Sí, correcto. Sí. Os dous únicos eh herdeiros do dos Miranda, non? <laughs> ese, ese, E en que momento eh deixa, porque hai unha diferencia de anos entre ambos dous, eh eh Javier leva leva chatí eh seis, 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 seis anos. anos. Mm. Eh en en que momento deixa de ser o er, o pequeno, pesado, eh em, comeza a ser eh, ese socio co que podes eh empezar a facer cousas tipo rematar montando un grupo. Mm. Pois sempre tivemos unha relación moi boa, moi especial, pero imagínome que o momento no que empezamos a facer cousas un poquinho serias xuntos, pois foi cando ele tiña 14 ou 15 anos, e eu xa empezaba a vida adulta, entre comillas, que aínda non empezas. E, bueno, como os dous estudamos no conservatorio, pois hubo un momento no que no que nos fixemos máis irmáns e máis compañeiros e máis socios e empezamos a facer isto. Supoño que aquí ten que ver moito eh, algo da, da, da vosa educación, de, aí os responsables tamén son un pouco os vosos pais, sí, porque pero... eh, en vez de fomentar, porque o que sucede moitas veces é que se fomentan eh, as individualidades, non? Cada un sí. dos irmás, xa só dos irmás, non? Como para... Mm. Aina, porriba, eh, levar a cabo un proxecto en común musical, no voso caso, no? Mm. Eh, En cambio, eh, esa predisposición ten que ver moito ca, ca educación, no? Sí, Si, sí, creemos que si. Sí. Si, sí, o noso pai, bueno, ele é, é pintor, uh -huh. eh, Javi pintaba moi ben, pero eu non tiña maña ninguna para pintar. <laughs> pero como a música se nos daba ben os dous, eh, sempre nos eh, orientaron caro conservatorio, sempre quixeron que tocásemos algo, o noso tío tamén toca, bueno, entón era como difícil salir de aí, non? Difícil sí. non acabar. É E de forma moi natural, sen uh -huh. sen darlle máis importancia da que teñe, e sí. con total apoio de todo tipo, ¿no? Sobre todo persoal. Que que tocades? Eu estudiei piano no conservatorio, uh -huh. pero bueno, sen día pois pues, eh desempeño máis a función de guitarrista. Uh -huh. Eu estudiei violín, eh, pero toco a guitarra rítmica e canto. O, sea, o final eh mi mi mioli. Como como xurde no ano 2010, eh xa uh -huh. leva xa leva seis anos e amigo que me fascina e o que me gusta moi, a me gusta de moita xente que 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 non se para, non? Que non ten medo. Entón, en seis anos levades sete discos. Sí, señor. Que eso é estupendo, uh -huh. pero que dous discos son recopilatorios como os grandes. <laughs> sí, démonos un pequeno gusto. Claro. <laughs> sí. Por que non? Sí, a eh. ver, un ten moito sentido porque un é un pouco eh as grabacións que non estaban feitas ca calidade que vos considerabades sí. que que tiñan que ter, volvelo a gravar, non? Pero se si a todo nestes seis anos levades levades moitos premios, falaremos falaremos disto, pero levades currado moito. Sí. Bueno, eh, foi un traballo, pero foi un traballo moi levadeiro, moi, moi presentero, sí. Eh, empezamos, bueno, fixemos o primeiro eh, o de Chance Students, cando estaba eu en segundo de bachillero, así, uh -huh. nesa lana que hai que decidir, non? Sí. Que se fai. E eh, despois, cando empezamos a tocar en directo, decidimos gravar ese primeiro recopilatorio eh, para darlle un aire novo, eh, para, eh, eso, eh, adaptar as cancións ao formato acústico, eh, porque tocábamos como dúo daquela, non? Porque vos sodes de Moaña. Hmm. Sí. Agora vivides eh, en Compostela, sí. pero a maioría, a maior parte da vosa vida eh, foi en Ourense. Sí. Así sí. Eh, nos pregunta como máis nos... concisa. <laughs> sí. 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 Eu tamén vivín en Málaga de pequeniño. Tamén. Sí, algo que me marcou moitísimo, por certo. A, a, a moitos niveis era moi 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 noviño, Pero foi moi feliz, ¿no? sempre, sempre tivemos unha boa infancia, afortunadamente. E a nivel musical, flamenquito, adoxa, si, non? no, non no, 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 no. tiña tanta capacidade, no. pero, pero bueno, si. Sí. Hmm. Ano 2010, eh, por que nese momento em, nace, nace Adelines Garden? Pois eu creo recordar que foi un pouco porque ele comezou a cantar. Uh -huh. E todos disemos na casa, carai. Pois pues que ben, que non? Pero ti que comezaste a cantar con 14 anos? Pois mm, quizá máis tarde, non? 15, 16, si, sí. sí, bueno... Isto sí, eh, pero... foi como a sirenita, o xa, sea, sí, non... No, Mais ou no, menos, no, si sí. Non no falabas... <laughs> <laughs> Nese momento non cantaras... Si, sí, si sí. Ademais era algo que me daba certa prensión, nunca o intentara antes Pero tocaba un poquinha guitarra, e como a guitarra sempre facilita o acompañarse e sí. tal Aprendi uns acordes e dixen, bueno, pois pues, vamos a ver si, sí. si podo cantar ou non Facía coro, algo de coro no sí. conservatorio, tamén E, eh, bueno, cando estaba ali no medio do coro, a verdad que escoitaba pues, me ben e tal, e dixen, bueno... É eh, que cantas moi ben. Bueno, moitas gracias. Non, non, claro, <laughs> eh, que, que, é que, tamén que, unha das, das, mm, das, dos grandes... Eh, Das cousas boas que ten que ten este grupo é o ben que armoniza todo. Eh, eh, o sea, a túa voz está feita para ese tipo de música, porque ás veces que un non sei moito de música, ás veces mm. parece que cada cousa vai polo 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 seu reixo, ¿no? Sí. ¿no? aquí non, eh, aquí todo todo ten un sentido. Hmm. Si, sí, é verdade que bueno, a veces intentei cantar así algo de rock, algo tal e non se me dá tan tan ben, ¿no? no hai que, que saber no... eh claro, hmm. encauzar eh, tamén o, o que ti tes, non? E, eh, bueno, neste caso tamén a nosa relación favorece que todo funcione moito, non? Sí. Pero a verdade é que a súa voz é unha voz natural, que a mí o que máis me gusta, non? Podelo recoñecer igual que cando fala. Sí. É algo nesto, é algo natural, algo que, que bueno, que é así, non? Eh, as cancións pois fixémolas porque a mí sempre me gustou tamén compoñer e expresarme un pouquiño. E eh, puxémonos de acordo, igual en 10 minutos e eh, comenzamos <laughs> a, a traballar. Pero ti, os coitas un día na súa habitación, sí. na casa, mm -hmm. eh, cantando... E dicen, e... como cantas? Entón de... vas, vas ali e dices, Andrés, que estás a facer? Prácticamente así. Prácticamente, sí, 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 sí. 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 Pero, este, pois que vou facer cantar, non? <laughs> sí. claro. Sí. Ibas a montar un grupo, sí. vale, eu sí. vou facer un aro na orella. Vou poñer un aro na orella, xa. Sí, sí, foi todo <laughs> máis ou menos. Empezamos polas cousas importantes. Claro. E sí, sí. Y a partir de aquí, É un éxito tras outro. Vale, mm, vos, no vos bueno, vos podes queixar. Sí. Eh, é difícil... Como diría? É difícil eh, comprender a veces o público porque a veces non sabes como tens que, que mostrar o que faz. Mm. ¿no? Eres moi novo tamén, mm. cos anos vas aprendendo. Bueno, eu creo que o éxito eh, é facer cousas, é, é decir, bueno, pues este é o meu traballo, isto é o que fago e creo que ten un valor está feito con unha certa calidade, eh? hmm. sobre todo artística, non? E son as nosas ideas. E, bueno, a verdade é que cada persoa que o escoita ou que che di que lle gusta unha canción ou tal, eh, por moi pequeno que sea o número ou a cantidade, pois é unha satisfacción. Sí, éxito, sí, hmm. sí que hai sí, éxito. E o que tedes tamén ti de, do teu irmán que me pareceu así como moi chulo, non? Que dicías, te ten a súa voz e non sei que, non sei cando, ten honestidade. O voso traballo ten moita honestidade. Sí, de feito é dos motivos por os que gravamos todo na casa no, e non intentamos, eh, bueno, non é que fogamos a propósito tampouco, pero non vamos a estudios ou pelo menos para gravar discos inteiros, mm -hmm. non, si si era cousiña e tal. Porque bueno, eh creemos moito no sonido de directo, en eh, facelo todo nós como como consideramos oportuno, non? Sí. Eh, é sin certo arreglar, que... sin montar todo nunha toma, sin facer cortes, sin Sí, no é certo creamos. que a veces necesitas o criterio de outra xente, a aportación da outra xente pero ata ata día de hoxe pois foi como nos sentimos cómodos mm. eh creemos que é a maneira máis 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 natural O primeiro foi o o Santiago autor, non? Si sí. ah. Levaba des 4 anos de formación, mm -hmm. 4 anos o poño de, de moito garito sí. Que ata dai, eh, ata ese momento, eh, erades bolos dous sós, non? Si, sí, íbamos a dúo A veces, bueno, colaborábamos con... Si, sí, pero era un dúo Pero si sí. Basicamente Básicamente era, era un dúo E vos presentades mm -hmm. o primeiro certame Santi Autor, no ano 2014 mm -hmm. Eran 30 e pico bandas, non? Si, sí, 30 e algo cantantes E sí. quedades de primeiros? Si mm -hmm. Foi toda unha sorpresa, verdad? Si, sí, <laughs> tanto. Pero claro, eh, neste, neste, mm, neste certame, eh, que, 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 a, a, os estilos serían do máis variado, non? Si, sí, sí, é verdad sí, que É certo sí. que a música de cantadora a veces pensas nun tipo de música suave, non? Sí. Ou, ou sin sela. Pero bueno, era bastante variado. Incluso, sí. bueno, no, nos como dúo, pois pues, tamén era unha cousa un poquinho distinta, porque esperas ver a unha persoa, non? Unha persoa, uh -huh. non? Eh, sí, era interesante, foi interesante, portándose moi ben, e, eh, bueno, foi unha experiencia... Xa tiña deso tema feito, fixe hecho de lo para ocasión... Era recente, era do verán... Sí, verdad? Sí, do propio verán, uh -huh. un disco que se chama Five, o quinto disco. E uh -huh. aquí, eh, momento, simplemente, eh, Five o quinto disco, ata aí tamén cheguei un... <laughs> eu, sí. <laughs> sen facer a, filoloxía a filoloxía inglesa que, que está, uh -huh. estás es a facer ainda, non, Andrés? Mm. Estamos no uh -huh. esta uh -huh. penúltimo uh -huh. ano, sí. Entonces, ¿y de sus antiautor, Gañades? ¿Y, y qué supón para vos? Bueno, ¿qué supón sí, para vos? <laughs> Bueno, o momento foi moi especial porque era a primeira vez que gañábamos algo así fora uh -huh. eh, fora da casa, ¿no? Pues, bueno, si levous anos, que tamén é un tempo curto relativamente. Sí, relativamente. Nunca se nos ocurrira presentarnos a a un concurso antes. Hmm. Eh. Bueno, tiñamos a experiencia suficiente como para facer un bodireto, uh -huh. que a verdade é que é unha baza boa. Uh -huh. Eu creo que foi o que máis nos serviu. Levados catro anos uh... de ensaio, claro, sí, sí, evidentemente. E bueno, un par de cancións ou tres moi especiais tamén, pois feitas eh a conciencia e supón pois unha unha gran satisfacción, sobre todo porque bueno, pois como todo na vida hai hai cousas eh, negativas e positivas e estas son as que te animan un poquíño, Dices, bueno, pois agora facemos o seguinte disco e eh, eh, bueno, ademais coñecemos a toda a xente da zona, que é xente estupenda, ainda temos relación con eles. Hmm o sea, foi foi moi positivo. Si, sí, tamén supeño que un pouco corrobora todo o esforzo, non? Vale, ínos sí. ímos imos por un mm, por un pouco camiño. Mm, son pequenas victorias. Sí. Eh. E ti nese momento ainda eres menor de idade, Supoño, non? Eh, creo que no, non. Non estabas aí no. na na porta. Si, sí, sí. creo que tiña sí. 19, 20, si, sí, 19, Si, bueno, era 2014 tiñes que ter 20, claro, lógicamente. 19 e 20. E sí. entón ides des o eh o Música Xove tamén, non? Si, sí, o ano siguiente Bueno, nese mesmo ano, pero xa computado para o sí. 2015, 2015. E uh -huh. tamén volvedes a ter un éxito aí. Tamén chegamos a final, sí. Fomos uh -huh. finalistas, sí. Uh -huh. O que pasa que actuamos con banda eh, claro, con banda non estábamos consolidados, sobre todo o sonido, ¿no? Claro. Uh -huh. Entonces, bueno, foi distinto. Eh, tamén é un placer quedar finalista, ¿no? Porque bueno, pois pues é un bo resultado eh probamos cousas novas, eh moi positivo tamén. Sí. E de aí eh tamén participades nas edicións de Festival nun local, que isto se celebra en en Vigo e tamén no Festival Brau de de Foz. De Foz. Mm -hmm, mm -hmm. Sí. Un pouco raiviso tamén. Sí. Eh, creo que a xente do Brao coñeceunos a partir do, do Santi Autor. Eh tamén foron unhas experiencias moi, sí, moi positivas. Sí, moi amable, moi implicada, mm. Eh, un público tamén pois moi implicado. É moi altruista todo. E sí, sí, de, de, voz. de dúo, por que decidiu de ser banda? Pois porque creo que o impacto é distinto, evidentemente. Eh, mm. O dúo é moi práctico, moi fácil de, de levar, pero falta, faltan cousas. Ademais porque é unha, é unha riqueza tocar con outra xente, non? E encontramos a gente apropiada o aceitada, e entonces, bueno, son cosas que, que van de forma natural. La banda ¿no? SODES 4 u 5. 4. Mm. Que SODES Bolos dos, mm -hmm. está Aitor García. Aitor García, que es un músico con... conocido. Y está Mar... eh... Andrea Porto. Andrea. Andrea, Andrea Porto, sí. efectivamente. Mm -hmm. Andrea Porto. Non está nada mal. 4 ¿No? persoas, hmm. non? Hmm. Eh, e xa isto xa lle dá máis máis empaque a moitísimo máis. Soa soa moito mellor. Esta es para preparar oitavo disco. Sí. Mm -hmm. Estamos en proceso. A mí o que me chama atención é eh, os responsables que sodes, <laughs> non? Hmm. Explícome. Levan oito discos. Cada disco eh falaremos deso de so agora está coidado, está coidado denda a imaxe, está coidado todo o que o proceso, non é máis, sí. cando pensades que non está coidado, volvedes a traballar sobre sí, sí. sobre iso. Pero algo tan sinxelo que a xente non non ve como pode ser un dosier de prensa, eles mandan un dosier de prensa traballadiño, ou sea unha sí. cousa que quen é responsable, ti Eh, fomos un pouco os, Ele os máis formal. Si, sí. o que pasa que son cousas que sí. como músico escapan sen che. Entonces, mm. este que obligar e centrarte e decir, bien. a ver como se fa isto, como podes facelo, consultámonos, uh -huh. claro. eh, Andrea depois tamén nos botou unha man a co dos Si Pero era, eso agradecese, agradecese moito, agradecese eh, esa profesionalidade. Eh, Gracias, os cinco primeiros discos Mm. Uh -huh. Eh dicir que vos o pai é pintor, non? Uh -huh. En os cinco primeiros discos Javier emula o seu pai e debuxa unha a unha as cobertas uh -huh. as as portadas de de cada un dos discos. Con lápiz. Recuperas recuperas, pois pues sí, con lápiz, pero da, dame igual, pero recuperas ese ese traballo tan chulo porque antes as as portadas dos discos eran auténticas obras de arte, o eran sí. soportes para sí. para uh -huh. arte ainda estaba vendo outro día que Warhol fixera fixera a portada de Querel de mm. ou fixera da da Belveder Underground sí, tamén o sí. o plátano sí, sí. eh parece moi chulo que, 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 que se xa tan, tan familiar, non? Que recuperes ese, ese oficio do teu pai e ti, con, uh -huh. como dís, con, con lápiz rotulador pintes as, uh -huh. as cinco primeiras portadas. Pois sí, como falábamos antes, é así algo inocente, non? Que, que parece que pecha o, o disco. Uh -huh. sí. E bueno, pois pues, o corriuseme, levar e fixemos de bolsiños, porque eu tampouco pinto habitualmente, o que pasa é que tes ese estímulo, non? Pois pues, do noso pai, neste caso. E, eh, bueno, eh, meu irmán aprobou a moción, entón <laughs> sí. as portadas quedaron cos meus dibuixos, si. Sí. E as dúas últimas, polo da agora, eh, o que se levan é dous... As tres últimas. As tres, tres, tres últimas, últimas. As tres últimas. Sí. O que se levan son os, os cadros, ou uns fragmentos duns cadros do, do mm -hmm. vosso pai, non? Eh. Un, sí. una, un deles é a paleta de colores del, o, o quinto mm -hmm. disco. A portada de o five. five. O Five, xa non se nos olvida... <laughs> É a paleta, a súa paleta, paleta de, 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 de claro, sí. Tiña algo como de terroso, pero si, sí, era... si sí, debe ser a madeira que está por todo sí, sí, de sí, sí, ¿no? sí. E despois si sí que son no. cadros, fragmentos. Sí, non están cadres. pensados como portada, claro. porque o de traballar por encargo non o leva, non no, leva no. moi ben, non? Pero sí que é verdad que se asustan ben, son moi simétricos, teñen ¿no? dentro dese de, ese, de ese panel abstracto que teñen. Teñen equilibrio, como diría. Teñen moito equilibrio, mm. Sí, entón casi podes coller calquer fragmento. E al que lle pareceu que, que utilizara des... Ben, non nos cobrou nada. No, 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 sí, no, no, no. ben, moi ben, ben moi ben, ben. Sí, Imagíname y... que terá un pouco de orgullo, non? Tamén. Si, sí, el no... tamén nos dá instruccións cando sacamos as fotos de coller esta parte. O, que, o sea que se ve que está, está sí. de acordo. Adelines Garden. E como se chaman estes rapaces Teñen sete discos no mercado Van polo oitavo eh, Paga moito a pena Tedes unha música moi de acompañamento Moi, hmm. moi, moi, moi agradable de, de escoitar Pero Pero Cantades en inglés Ah, Sí, a gran cuestión A gran cuestión, ¿no? por varias cousas Primeiro, porque eh, con todo o petate que se montou Que se si ir a Eurovisión ou non cantando en inglés sí. Que se si arrae agora, xa naquel momento pronunciouse Pero se si agora con toda esta campaña de Se si as cousas en inglés parece que son mellor Pero mm. non son Non sei se si ese, esa campaña sí. de dous anuncios Que sí. é sí, como unha falsa dirección Sí, ¿no? efectivamente Entón mm. Eh, señor filólogo, ti ti ese único que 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 sí que respetamos que pola túa filoloxía, polos teus estudos, eh, cantes en inglés, pero por qué? Si sí, bueno, é unha decisión comprometida, ¿no? Pero ao final todo se reduce a a, a gusto, ¿no? sí. a cuestión de gusto. Nos, bueno, sempre decimos, eh, saenos moi natural, bueno, o que compón a sobre todo compón el normalmente salelle música e letra, a vez, non? Entón, sendo tan espontánea a cousa, casi como que queremos privilexiar esa espontaneidade, non? Sí. Sin tratarlo, sin, bueno, se si sale en inglés, pois... Pues... Sale el, música e letra. Sí. E o filólogo. Eh, sí, eu son o filólogo. eu corrixo, eh, iba a Iba a xe dicir, cando, sí. cando, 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 che dá a letra, xe te deixo como Mais ou menos. 4.5. Sí, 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 corrixo, añado, sí. Pero bueno, eu tamén son partidario de usar eh an se si hai unha palabra na lengua de un, no? Porque Por que non usala eh sin sí. recurrir a anglicismos ou que xa Pero bueno, tamén son partidario de fomentar a espontaneidade, non? É si sai así... Si... Sí. Estás máis cómodos neste momento. Sí, máis sí. que de pequeno, igual de pequenos escoitaríamos quizáis máis música en inglés e algo que che queda e despois vai de volta para fora. De todo. os estamos preparando temas noutros idiomas, sí. máis familiares. Sí. Porque claro, elevades eh, sete discos, algún son recompilatorios e tal, uh -huh. pero cantas cancións tedes gravadas. Aproximadamente, eh? Pois pues, a, ir originales, ir... A... quizá... 50 no o sí, más o menos cincuenta claro, cincuenta 50, 50 canciones, mm. 50 canciones. Mm. hay un po poco de todo pero porque en calidad <laughs> en calidad bueno sí, pero en, bueno, calidades, en como calidades, inevitable, ¿no? en proceso pero mm. como todo en la vida eh, ningún pasa, pasamos un examen perfecto de pasado mm. o sea mm. no donde no, no, no mm. está feito pertenece eh. a un a un tempo sí. y, y hay que seguir trabajando mm, en idiomas qué idiomas bueno tenemos un par de temas en castellano Sí. Vamos sí. a empezar por aí. Sí. Agora hai que achegarse un pouco sí, máis. Sí, mais, sí. Eh? Sí. Que... Todo chegará. Claro. Sí. Mm. Aparte que ven que falar desos de dous. Sí, o galego, refiro. Máis. Sí. Que ven que, que <laughs> falar desos galego falante. Aina sí. Ainda por riba. Sí, sí. Bueno, máis ti que a mí. Máis eu, sí. Pero... Bueno. Sí. pero... pero... Así que somos sin sí. a casa, por lo menos si. Sí. Así que non hai ningún tipo de non, no, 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 no. No, no. Vesas no, no, no. no, ás no, no, no. veces hai que hai que pegar un pouco de chovinista, sí, eh, sí, eh, tirar eh, eh Sí, e nos concertos, eh. Facedes mm. aí un sí, unha sí. sí. rolda de prensa antes de sí. comezar cada concerto ou entre canción e canción. a veces, pues tampoco está mal aclaralo, ¿no? en inglés, porque sí, porque me saíu así. Non hai máis explicación. Incluso publicando na páxina ou calquera cosa, solemos facer castelán en español. O sea, el castelán e galego, galego sí. Eh, sí, solemos non, non mm. no privilexiamos. O xardín de Adeline, Adeline's Garden, eh, son dous rapaces, dous irmáns, pero en día son unha banda, xa son catro, teñen sete discos, o oitavo está en camiño, pero non rematamos de falar con eles. Facemos un pequeno para unha esta conversa e continuamos. Libraría Couceiro, no corazón de Compostela. Cinco plantas cunha ampla oferta para todo tipo de públicos. Literatura infantil e galega, guías de turismo, novidades en español... Dispoñemos dunha sección con numerosos exemplares en oferta. Na Praza de Cervantes, Libraría Couceiro. Oxe, en Couceiro imos a viaxar máis que nunha novela de Julio Garne. A que sí? Eh, sí. Sí, imos a viaxar a Bosnia, imos viaxar a aldeas, a aldeas e imos viaxar co propio Julio Verne. Pois pues sí. Comezamos con Bosnia, Venga. que nos queda algo máis lonxe que... Gostade moito, porque ao final falamos tanto de, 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 de esa fiestra aberta que é internet mundo e que temos como plurinformación e demais, pero ao final desconhecemos moitas cousas, como o que pode ser un clásico contemporáneo da literatura bosnia, como este pues home, E gracias a Julián Munin, chéganos. Bueno, pois, pues eh, esta obra eh, cando levaten, levanten as bretemas de, de, de eso sí algo así complicado. como Josip Mla, Mlakik máis ou menos atrevete bueno, ti porque eu non vou repetir eh, esta obra foi publicada no ano 2000 e supuxo xa eh, no seu momento eh, tal éxito primeiro a nivel foi croata e da, sí. da, da literatura croata contemporánea, pero, ademais, permitiu, mira si tal foi o éxito, digamos, que lle permitiu o seu autor convertirse en escritor de profesión. O sea, vivir da súa escrita. E, aparte, unha cosa moi que... importante, foi éxito de público e de crítica. Sí. Sí, porque hai moitas veces que esas dúas cousas non coinciden, non coinciden. Pero que o ciclo de público sí que... lle permite o, o autor sí, vivir, o... pero a crítica dalle as Costas ou ao revés, que hai ten moi boas críticas pero non vende, co cal verdad? Pois neste caso sí. non. Sí. Eh, neste caso de feito foi traducida ao inglés e ao alemán precisamente por ese éxito que tivo, mm. non? desenvolvese a trama durante a Guerra da Bosnia. Bosnia. E o que trata son as vivenzas de varios dos seus personaxes, pero o propio autor conta o desde un punto de vista, digamos, personal. Si non, non, sei, utiliza, si, non, non utiliza, non é... utiliza que vin aquí o relato bélico, e utiliza máis eh, un ton case autobiográfico, linguaxe moi sinxela. Pero sí, eh, paisaxes descarnadas porque está falando dunha guerra e aparte una, una, foi... un conflito moi cruento sí. uh -huh. eh, Ten moi boa pinta Sí, eu a verdade que non me deu tempo a lela aínda, pero sí que ten... Ah. Como sempre, eh, as traduccións da man de Junya Munin mm -hmm. son impecables eh, Foron premiados incluso por esa, sí. por esa laboura e dicir que este home, que non imo repetirlo o nome pola complicado do que ten Xa, o sea, meter a pata unha vez xa si, é suficiente Xa é suficiente, pois pues ten máis obra lógicamente, lóxicamente, en moitas das, das, das obras das, dos textos que ten, que ten escrito foron adaptados foron adaptacións despois cinematográficas. O cal, cando levanten as bretemas da colección 21 de, de Juin e Munin, paga, como todas as coleccións desta, desta editorial, moito a pena. Agora viaxamos, pero un pouco máis cerca. preto O, o aquí, Concello sí. da Ponte Nova, en concreto. O cántabro Vicente Anxola publica este libro que se titula Aldeas en Voz, El chegou a Ponte Nova e descubriu que había moitas aldeas con cousas fermosísimas e dixo pois, pues, que, que, que quería levar un recordo deso. De non? E adicouse pois, pues, a fotografar mm, desde paisaxes hasta, digamos, eh, digamos que eh, os propios habitantes lles permitiron entrar nas súas vidas, non? na súa intimidade, ver un pouco como era a súa vida, pero el quedou asombrado pois pues, de, de arquitectura e di que non entende como non valoramos El fala de bibliotecas de pedra. Efectivamente, porque di que que non entende como non valoramos o dos nosos avós. A verdade é que o, o esta publicación ten moito como de de Navalleiros, álbum. entonces aparece isto en concreto o, no mes Navalleiros e aparece o, de, o taller onde O xeito uh -huh. de, de quizáis se si temos unha decor, si sí que se pode ver un poquíño uh -huh. mellor. Bueno, isto es que me chamou a atención. é, bonita, pero quería explicar ese, sí. ese formato álbum, non, que ten ás veces este este aquí, por exemplo. Este, esta publicación, as fotos teñen unha calidade magnífica, sí, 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 ten un, un poquinho de de texto, de pero a a fotografía é que casi, bueno, é un papel fotográfico, sí. eh, é unha calidade magnífica. Ten ese formato de como de álbum, non? Sí. Eh eh e conta eso, conta a historia de de unhas aldeas, dos lugares eh que como di este home, non quere que se perdan e que que teñen unha historia por contar, son bibliotecas de de pedra. Aldeas en voz de Vicente Angola Ansola. Ansola, perdón, Ansola. parecer un Sí, porque fixeron sí. aí un ese en pouco. E <laughs> entavo a última viaxe de hoxe é precisamente con Xilo Verne. Eh Jules Verne e a vida secreta das mulleres planta de Ledicia Costas. e eh, pois, polo visto, no 1884, exactamente o 21 de maio de 1884, Xilo Verne chegou a Vigo. Pero xa era un afamado... Pero xa era, sí, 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 de sí. Feito chegou no seu yate... Xa escribida y... a volta vuelta mundo en 80 días, xa escribida... topa... Isto acabo pues, de dicilo, sí, eh, sí, que sí. non sei sé si, se si, si aparece na novela... Non, pero xa era un, xa era afamado, era un afamado, afamado novelista, sí. porque, mm. de feito, unha das personaxes do libro, que unha rapaza tan pronto o coñece, dille que xa leu dos ou ah, tres vale, vale, libros vale, seus, sí. así que xa era afamado sí. en ese momento e anda atrás da pista, pois, das mulleres, planta, que non vamos a desvelar o que é. No, pero que ven andar por vigo. Pero que ven, bueno, realmente ven sendo unha novela de aventuras do tipo de Xulio Berni, claro. neste caso, con el como protagonista tamén, pero, sí, eu diría que dese tipo de aventuras, que Oxe. para min sempre digo que os clásicos é unha literatura que temos que ler todos mm. nun momento ou noutro, pois, se xa Xulo Verne, se a Salgari, se a calquera deles. E neste caso, o que fai, ademais, Leicia Costa, é meternos o propio Autor. escritor na... <laughs> hai que ler os clásios tamén para unha cousa para ser conscientes de que moitas das cousas están inventadas, que non Bien, todo comeza con nós senón que antes tamén se facían cousas e cousas moi interesantes co cal, eh, pois eso, Jules Verne a vida secreta das mulleres planta de Ledicia Costas, que o que fai, bueno foi premio Lazarillo de Literatura sí. Xovenil 2015, 2015. e eh, o que fai eh, Ledicia é eh, Pois eso, contar unha historia o máis puro estilo Xulio eh, Verne, pero con Xulio Verne mesmo, de tamén de protagonista tamén. Esta era unha das opcións de hoxe Xules Verne, Verne e a vida secreta das mulleres planta A vida das aldeas con aldeas en voz de Vicente Ansola, fotografía e texto e eh, un clásico eh, croata como é cando levanten as bretemas de Huguin e Munin na súa eh, un clásico recente de, do ano 2000, 2000 que chega ao idioma galego da editorial Huguin e Munin no na súa colección 21 Moi interesante, sempre cho digo para certo. Oxe de viaxe, sí, era moito moito A ver para a próxima que nos toca. A tamén, de la a tamén de la semana. semana. Oxe, contamos no programa con Andrés e Javier Miranda. Eles dou xunto con Aitor García e a Andrea Porto forman parte de Adelines Garden que é un grupo que, que o mellor que máis que definir que tocades que ta, um, tocan country, tocan rock eh, escoitenos coxen hoxendía grazas a todas as plataformas a Youtube e demais meten Adelines con apóstrofe no S e, e, e escoitan o que, o que eles fan <coughs> como, como é hoxendía eh, ter un, un grupo en, en Galicia. Eh, quero dicirvos, que, que posibilidades hai? Vos xa que imaxe algunhas algúnas das, das posibilidades e etapas, quero dicir, xanta autor, eh, eh, música xove, digo, pola vosa idade, e agora, moito garito, supoño, sí. que aí si sí que hai un circuito, non? si, sí, iso sempre está aí. O que pasa é que cada, día, cada vez hai máis xente que toca mellor, eh, bueno, quero dicir, somos moitos, non? Entonces, eh, hai que ser cuidadoso escollendo sitios, e eh, eu creo que tamén os responsables de, de organizar eh, os concertos, e eh, a oferta cultural, tamén teñen que ser cuidadosos para que haxa pois, pues, unha, digamos, un movimento natural, unha rotación, e eh, que todos teñamos pois, pues, un, un, oco, un sitio, non? ¿no? E mm. os discos para que sirven? Bueno, mm, na hora... No noso caso, eu creo que é unha... Eh, que o tomamos como noso traballo. Hm, perdón. Eh. Entonces, bueno, non o facemos porque Notase que estás acostumbrado a traballar con micros porque normalmente a xente que tocaría o micro non se daría conta, pero sí. noto que no teino, non sei. Sí, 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 sí. Eh, o disco, os discos vénense relativamente ben nos concertos. A xente, o público nesse aspecto pois eh é moi moi implicado, pórtase moi ben. E sabes que a xente que xo compra non o vai olvidar, no? Sempre mm. o compro porque de verdade que o escoitan. Eh, porque o escoitan, sí. E mm. onde quere decir? Eh, cal é o vosso, o vosso camiño? Bueno, de momento, agora con esta nova etapa, así a banda, queríamos chegar a salas un poquinho máis grandes, mm uh -huh. no? Eh, sitios onde poidamos facer sí. máis ruido, no? Entre comillas. Eh, porque, bueno, é un panorama no que apenas descoñecido. non? Eh, bueno, sí si que é verdad que em, a sensación é millor, no? eh rodearse de volumen, de estar así ben arropado. Entón bueno, de momento o obxectivo así sí. a corto plazo é chegar así. a xente, que ao final é o que mm. queres. Que... Claro, pero o que pasa é que vos, eh polo de agora eh, tocades a maioría dos vosos temas os, son temas propios, co cal mm. se non tedes un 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 grupo de fans que xa vos vayan escoitando e sí. se sí que tocades algunha cousa de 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 outros artistas, non? Mm cada vez menos, pero bueno. Cada vez tocades menos sí. cosas de fora e máis apostadas polo vos. Solos. Sí, o mm -hmm. tema das versións, pois pues, tamén é, para un artista é delicado, mm -hmm. porque non estás de todo cómodo. Non por nada, sino porque, bueno, non é, non é o teu. Evidentemente claro. son moi bonitas, e funciona moi ben, é un placer tocalas, pero non, te, non teñen nada que ver contigo. Claro. E, eh, bueno, non hai que enganarse, so, é un pequeno caramelo que, que ti lle das ao público, non? Como le das a las grupis? Porque bueno, ti como tens, como tes a moza tocando teu o teu carón, pero pero aquí o pequeno da casa, bueno, eu creo que el ten máis éxito social. Vas Nosa poñer vermello. Bueno, somos ben torpes os dous. Se pasan as cousas aí que de que si que somos. Si nos rematamos de tocar e miramos para o chan e ímos ao baño e recollemos. Mirade, eh ara que xa falando en serio. Mm. eso, grandes, o sea, grandes salas, espazos xa máis grandes para para a banda mm -hmm. eh tocar os vosos propios temas, ese é es un pouco o a perspectiva de mm. de futuro. E pensades que poden mudar o voso estilo? Si, sí, iso sempre está aberto a a cambios, non non diría un cambio drástico de estilo. Pero, bueno, xa tivemos épocas é, claro. de meter máis sintetizadores, de, no, de tirar cara a algo... E que a mí dame moito medo explicar a música, hmm. porque así como, como, como outros xéneros, no, como outro tipo de disciplinas, como pues, o cine, o teatro, a literatura, máis ou menos podes explicarlo, non? Novela negra, romántica, hmm. ou romántica con tintes claro. O sea, negros. A sí. música, se eu digo country... A xente, claro, imagina o, o sombrero do cowboy, uh -huh. o bareto este perdido na, na nada, <laughs> claro. Pero o vos é algo como moito máis delicado. Gustan os, os sonidos limpos eh, principalmente. Entonces, bueno, eh cada vez pois vaste achegando máis a, a esa cousa cristalina que che gusta, ¿no? Que é unha cuestión de gusto. Pero bueno, si sí, é difícil, é difícil decir, pois facemos pouco o country ou algo o rock, que non é o caso de que fagamos rock, ¿no? Entonces, bueno, melhor es Sí. E recuperar esses pianos e esses violins de <laughs> Sí, foi unha cousa que deixámos un pouco de lado tamén por cuestións de de tempo, no sí. normalmente nos solemos cuadrar eh, solemos esperar a verán para gravar as cousas, pero cando gravamos algo aquí, pois pues, sempre na casa de, na miña, falta o niña, piano, non traxen o violín ou tal, então teramos cara básico cada vez máis, non? Mm. Cara a Grava en na casa casa. Eh, sí, sí, tenemos una mesa de grabación, tenemos un equipo digno, mm -hmm. pero sí, grabamos en la casa. Sí. Sí. O sea, pero, pero acústica... Bueno, normalmente funciona ben sí. é curioso, pero se si, si buscas unha habitación un pouco xeitosa, sempre, con unhas alfombras, alfombras gravacións bueno. moi empíricas sí. con as alfombras sí. no chan, ou tamén nas paredes no chan, no chan, no chan no con no cortinas chan. nas paredes sempre atenúan moito sonido e despois tamén fixamos to... unha prova de gravar no baño no? as voces, sí, no, sí. Veces. Sí, sí e claro, vos ides experimentando sí, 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 é bonito sí, pelexarse sí. co, co entorno hmm. e claro, evidentemente non tes o ancho ou a capacidade dun estudio profesional, non? vos vos pedir unha cousa Un día me deixa ir a unha das vosas. Sí, pero eu, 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 sin favor, cámaras, claro, no. e sin nada. É que, é que me, me, parece fascinante. Há unha grabación. Sí, sí además ademais claro. non somos nada escrupulosos. Donde estemos, grabamos. Hmm. Bueno, hoxe en día os aparatos son moi sí. fiéis. Casi sí. con, con, con un eh, estudio así doméstico podes facer cosas moi interesantes. Xa, pero sí. unha imagina que das caixas de ovos nas paredes. pois... Pues, sí. Ese é sí. o concepto. Xa, pero nin eso. Vos, vos... Eh... No, No, a verdade é no. que non, sí. Pero, bueno, sempre, a verdade é que por os espacios que temos, sí. sempre funcionan. Con sí. moito respeto a, a toda esta ciencia do sonido, no? Que, sí, desde logo. No, no. de que, que é unha ciencia, efectivamente. Sí, é unha cousa maravillosa. Pero, mm. bueno, eh, nós pues, non somos técnicos e eh, mentre fagamos as cousas desta, desta maneira, pois pues, pois pues será así pero sempre tratando de atopar ese punto de, de dignidade sí. e de, de honestidade Si, sí, sí. cando vemos es que é xa es digno Si, sí, efectivamente sí. Javier e Andrés Miranda, vos dous xunto con Andrea e Aitor que é a parte da banda, aínda que seguides a funcionar como dúo como individual mm -hmm. sodes Adelines Garden Eh, honestidade, quedome con iso e penso que, que calquera persoa e en xeral calquera artista eh, sería o máis uh -huh. o máis honesto uh -huh. e coerente cun mesmo a hora de sacar algo adiante uh -huh. Moitísimas grazas. Eh, gracias, vémonos gracias. vémonos no voso baño para <laughs> para Para para, para escoitar como como grabades as as voces. Un placer. Gracias, igualmente. Moitas Non lle perdan a pista porque é moi moi doado a toparse con eles eh, en salas ou senón a través de redes sociais, de plataformas como como YouTube, por exemplo, ali poden atopar o que fan estes dous irmáns que, que paga moito a pena. Quedémonos con eso, que a súa honestidade a hora de sacar adiante un traballo. Nos estamos en Santiago Sí en Correo Televisión. Seña moi felices.